Señor Feijóo, teño que decirlle que facía moito tempo que non vía tanta soberbia, tanta prepotencia e tanto paternalismo. Soberbia, prepotencia e paternalismo. Vostede ven aquí e dá carnés de quen di a verdade, quen di a mentira. Eu son, antes era a culpable de todos os males, non, deste país, agora se queda tan ancho dicindo que eu minto, falseando vostede a realidade. Desde logo, supérase vostede a sí mesmo e o que nos demostra é a súa falta de escrúpulos en política. E mire, eu manteño todas e cada unha das palabras que dixen neste pleno. Todas e cada unha das miñas palabras. Efectivamente, a Galiza non arde, a Galiza quéimana. Queiman aos incendiarios, claro que sí, pero tamén a queiman as políticas pirómanas dos gobernos do Partido Popular. Tamén queima Galiza inzar de eucaliptos, queima Galiza incumplir a legislación, señor Feijóo, ou cúmprese a legislación en materia forestal neste país. Que fai o seu goberno tan preocupado por cumplir a lei mirando para outro lado? Señor Feijóo, efectivamente, hai responsabilidades que non dependen do goberno, pero hai outras que dependen directamente do que vostedes deciden. E mire, a min sorpréndeme, non? Vostede ven aquí di que alaba o traballo de todos os brigadistas, de toda a xente que estuvo loitando contra o lume. Ai, agora sí, cando non lle dan a razón, resulta que todo o mundo mente menos vostede. Mire, vostede recortou o dispositivo. Recortou no longo destos anos e máis, dígolle, hai un 20% menos de medios en materia terrestre e un 31% medios en medios aéreos se comparamos o que hai neste momento co 2009. E cando queira podémolo comprobar. Eu teño aquí os medios de comunicación que recollen as súas palabras e vostede dixo: Feijóo rechazó el adjetivo desmantelamiento para calificar los despidos en el sector y aseguró: en la zona atlántica el riesgo bajó de forma evidente. Isto é o que recollen os medios de comunicación. Non vin que vostede emitira neste momento ningunha nota descalificando e dicindo que eso era mentira. E ven aquí a revisar as súas propias palabras. E mire, o que lle están dicindo desde os medios que están traballando na loita contra o lume. Esas persoas as que vostede ten a obriga de escoitar. Os sindicatos de bombeiros forestais exixen a dimisión da conselleira pola manifesta incompetencia na xestión do Servizo Público de Prevencións e por falsear datos no Parlamento. Ese é o que están dicindo os brigadistas. Dinnos tamén que houbo falta de prevención, falta de planificación e continua improvisación de medio rural. Señor Feijóo, vostede a min acusoume de mentir dicindo que era falso que non se despedira a brigadistas de Seaga. Eu teño aquí, porque se publicou tamén nos medios de comunicación, o correo que enviou a Xunta de Galiza e que decía que se incorporarían o luns 16. Señor Feijóo, o luns 16 di no correo que se enviou e que, insisto, son as decisións que adoptou o seu goberno. Tamén foron os propios traballadores do Servicio de Extinción quen criticaron a visita da conselleira, que non o criticou o BNG. Foron eles quen dixeron que se movilizaron medios para un incendio cando xa estaba extinguido. Dixérono eles. Entón, vostede por que di que defende aos servicios de extinción e logo cando critican o que vostede fai di que todo o mundo minte, menos Feijóo, que evidentemente todos sabemos que é o rei da verdade. Creo que non é serio, que non é responsable e que non é xusto para este país que veña vostede con esta frivolidade a tratar un tema tan importante para o noso futuro. Non me respondeu a algo que é importante, e é se vostede fai caso dos consellos que vostede daba cando estaba na oposición. Voullo repetir. Deamos unha lección a este país, asumamos as nosas responsabilidades. Non podemos marchar de aquí como entramos, non podemos decir que aquí non pasou nada. Pídolle que faga o que eu faría se estivera no seu lugar: cesar ao conselleiro directamente responsable do maior desastre ecolóxico dos últimos 16 anos, aceptar unha comisión de investigación para saber realmente o que pasou. E ofrézcolle o que me gustaría que me ofreceran a min se eu estivera no seu lugar. Ofrézolle que unha vez constituída a comisión de investigación fagamos o pacto forestal que este país necesita. Vostede quere eliminar a xestión da vaga de lumes
da análise sobre o que pasou nesos días. Eu creo que é unha irresponsabilidade, porque todas as forzas políticas temos que saber, e este país ten que saber, que falla neste tipo de situacións de emerxencia. Non pode vir aquí, despois de todo o que pasou, e dicir que funcionou todo perfectamente, que non hai nada que revisar nos emerxencias, que xa vai vir o Goberno e xa vai vir Rueda a decirnos como se fan as cousas, porque é evidente que as cousas están fallando e que hai problemas que está denunciando os traballadores desos servicios e que non poden vir aquí desprezar como se a súa opinión non valera absolutamente nada. Neste mismo pleno vai debaterse unha iniciativa do BNG que propoñamos o mínimo que nos queremos que hai que facer ante unha situación así, que haxa unha comisión que estude que pasou durante a vaga de lumes, que analice que cambios hai que poñer en marcha na política forestal, na política de emerxencias, nas políticas de dinamización do medio rural. Que tome tamén como base un traballo que fixo este Parlamento, que, por certo, vostede boicoteou, porque daquela parecíalle moi pouco que houbera unha comisión de estudio que investigara absolutamente todo, e nin tan siquiera se puxeron a traballar despois dunha situación tan grave como aquela. Nós, desde logo, imos traballar en todos os ámbitos e nunca imos cometer o erro e a irresponsabilidade que cometeu vostede cando non tiña responsabilidades de goberno. Nunca imos facer eso. Nunca, xamais. E pode rirse, señor Feijóo, pero eu creo que este é un tema o suficientemente serio como para que non se tome a cachondeo o Parlamento. Para que non se tome a cachondeo o Parlamento. Remate, por favor. Creo que é unha cuestión o suficientemente importante. Sí, sí. Pois é a sensación que dá vostede todos os días que ven aquí. Lamento ter que decirlo, e lamento ter que decirlo nun debate destas características. Gracias, señora Pontón. Señor Feijóo, eu creo que a responsabilidade que vostede ten é mirarse no espello do seu pasado, e hoxe fomos aquí todos moi respetuosos coas imaxes deformantes e desde logo terribles que nos deixou a oposición do Partido Popular. Nós temos unha responsabilidade con este país, pero a nosa responsabilidade non é decirlle aos galegos e galegas que despois dunha situación de emerxencia nacional non pasou nada neste país, que basicamente terminou o seu tempo. Gracias.